Como podemos observar, os contrincantes aínda están na fase de estudar o seu rival. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, Nazón de Breogán. O meu sobriño andaba todo o día a xogar coa PlayStation. Trebello do demo, trebello madrileño e españolista do sarxento. Que podía facer eu para reguialo o sentimento de pertenza á patria galega? Podía levalo ao curro da capela, podería levalo á romaría do Corpiño, pero non. Decidín facelo outra vez do xeito de expresión máis xenuíno da alma galega. A rumba. Veña mocidade a loitar pola Galiza, que Galiza é unha nación, independencia coriza. Veña mocidade a loitar pola Galiza, independencia, au. Veña mocidade a loitar pola Galiza, que Galiza é unha nación, independencia coriza. Veña mocidade a loitar pola Galiza, independencia, au. Galiza é a nación de Breogán, pero os de Madrid caso non fan. Haberá que partirlle los dentes tras sermos independentes. Au. Veña mocidade a loitar pola Galiza, que Galiza é unha nación, independencia coriza. Veña mocidade a loitar pola Galiza, independencia, au. Son galego porque nací na Galiza. A miña nación España coloniza. Se queres vela descolonizada, colla a motosserra ou a machada. Au. Veña mocidade a loitar pola Galiza, que Galiza é unha nación, independencia coriza. Veña mocidade a loitar pola Galiza, independencia, au. Os galegos vamos todos a Madrid pra dixelles claro que os de aquí sóbranos arruello, fe e forza pra poñerlle las cachas en zorba. Ai. Veña mocidade a loitar pola Galiza, que Galiza é unha nación, independencia coriza. Veña mocidade a loitar pola Galiza, independencia, au. He recibido un sketch clásico. Buah, tía, é que está cachondísima, eh? Pero, Costolla, non é unha profe, non te metas en líos, Bueno, é que sabes? Salte de aí. Xa, tía, pero é que non sei, é que esa tía eu iría hasta o fondo con ela, eh? De verdad, a tope, eh? É que esa tía ten que controlar de morreos a mazo, eh? Pero si é profe de debuxo, que vai controlar? Claro, tío, como non vai controlar de morreos, pero un montón fijo, tía. É que eu non controlo nada, eh? Pero que queres controlar? Que? Que tens que facer eso con a lingua e darlle voltas e máis voltas. Xa, pero é que eu non sei nada, tía. Ti sí que sabes. Entón, pero é que eu non sei nada. Xa, eu sei o que é. Que? Que, home, non sei, eu se queres, de colegueo, sabes? Sí. Sen vicio, eh? Oi. Vale, vale, pois veña, vamos. Atrás, sentada aí, Costolla, non seas depravado. Por que? Que te dixen que sin vicio. Vale, Como profesionais, eh? E que facemos? Ala, tumba aí, tú tumba aí, tumba. Aquí? Sí, tumba, veña. Así, Cuidao, así. coa cabeza que estás estudiando. A ver. Pecha os ollos e concéntrate. Pecho os ollos. Custodio, que tal? Buah, tía. De pinga, de pinga. Eu creo que hai algo entre ti e máis eu, eh. Estou sentindo aquí algo fuertísimo, eh. Pero salte de aí, Custodio, que gritarás, neno? Por qué? Para! Pero... Es un pervertido! Que dis? Pero estou sentindo algo aquí. Va, vampiro, vampiro! Eu creo que hai algo entre ti e máis eu. Eu sinto algo animal por ti, eh. Ui. Vostede dirá que lle pasa. Estou namorado, doutor. Pero para iso non hai que ir ao médico. Iso que o di, porque non teño seguro privado. Mire, é que ela é unha fresca, faime sufrir. Explíquese un pouco mellor. Mire, o de dormir, dormimos xuntos, levámoslo ben. Sí, a vida sexual é bárbara pero claro, despois, cando chego ao día, váiseme por aí, ao campo. Para min que anda con outros. Fale con ela. Non me fai caso. Ás veces parece que non me entende. Por que non fala vostede con ela? A ver, Dolly, mire, mire que eu lle conto. Non se vai enamorar dunha cousa así. Por favor, é cando pon o picardías está arrebatadora. Arrebatadora. Mire, mire para aí. Mire como mira, es unha fresca, fresca. E di que durmen xuntos, non? Sí, home, sí. Tívenlle que comprar unhas sabas de algodón, porque as de liño comíaas todas, todas. Pero sen facer nada malo, eh? Ajá. O noso é un amor platónico. Moi ben. Pois, a ver, deixenos sós. Vou intentar amañar isto, eh? Pero pouco tempo, eh? Sí, home, Eu, se estou sen ela, non vivo, non vivo. Ala. Ala, Ata Doriña. Ai, a xente ten cada cousa. Namorarse dunha ovella. <laughs> Dolly, Dolly, namoreime de ti nada máis entrar. Deixas un paumonazo en fronte comigo. Non o podía, corazón roto. Xa está ben. Pasei o do home de antes. Custoume, pero paseino. Isto é inadmisíbel no noso país. Que vai pensar a xente que estea vendo isto? Non está vostede avergoñado? Un pouco. Pois veña, fóra, que xa amaño eu todo isto. Ademais, isto xa o vi nunha película de Woody Allen. Inadmisíbel, inaceptábel, que vergoña. Aínda que un punto de atractivo sí que ten. É que é habilidosa. Hello, Dolly. Dolly. Una ganga, Cari. Esto ha sido una ganga. <laughs> Pero bueno, ¿qué sabrás tú de precio de perro? Digo yo, vamos a ver, ¿qué sabrás tú? Pues si no sabes, estate calladita, mujer. ¿Qué es lo que tiene que hacer alguien cuando no sabe de un tema? Estarse calladito, que eso es lo que se llama educación. Claro que tú de educación, la primaria y gracia, vamos. <laughs> Oh, menudo perro que nos hemos comprado. Que es verle las proporciones y se ve claramente que esto es un perro de guarda, custodia, defensa y utilidad. Que es verlo y acojona. Esto acojona más que un vitorino. Joder, qué planta tiene. Pero bueno, ¿qué sabrás tú de animales peligrosos? Bueno, Cari, voy para allá para que el chucho conozca a su amo y sepa quién manda. Vamos allá. ¿Qué pasa, figura, campeón? Calígula, ven pa' aquí, Calígula. ¡Ay, ay, ay, ay! ay! ¡Qué bestia! ¡Qué bestia, Cali, que casi me arranca el brazo! Coño, ¿y sabe de quién es la culpa? Pues la culpa es tuya, mujer, que hay que saber asumir las responsabilidades. Que ya se ve que por el pedigrí de este bicho que no se puede andar acercándose uno a él. Y tú venga, vete allá, cógelo, cógelo. Coño, venga, vamos al hospital y calladita, que me tira la cabeza como un bombo. Joder. Pero venga ya, vete, Cari, coño, que me van a tener que amputar el brazo, se nos joden las vacaciones. Vamos a ver si lo entiendo, Gallego. Aquí dice que ahora el perro ese de pajar va a ser reconocido como raza autóctona. Sí, señoritiña, pero non lle é perro de pajar, élle o can de palleiro. Joder, Gallego. Mira qué raro el idioma vuestro, eh. Ahí va la hostia, cojones. Bo, estes eran uns cans que se criaban así nas aldeas arredor dos palleiros e agora deron a dicir que son uns cans moi nosos de aquí propios de Galicia. Eso es porque le han mirado el RH. El RH nunca miente, Gallego. Nosotros, en cuestión de perros, tenemos lo mejorcito, ¿eh? El Gostatura. El perro de montaña, de altura. Ah, pero nas montañas de altura, home, como non sea Pedrafita e máis Manzaneda non lle temos máis, eh? Eso son excusas, Gallego. Un país tiene que tener perros propios, cojones como el podenco de Lequeito, por ejemplo. ¡Rau! Te come, te papa vivo. Un país sin perros no es país ni es nada. ¿Qué pasa? Ya os estoy oyendo yo a vosotros hablando de perros, ¿qué? Insultando a los españoles, como siempre, ¿no? ¿Cómo sois? No, non, jefe. Estamos falando do can de palleiro. ¿De qué? Mira, macho, a mí los dialectos esos vuestros me parecen muy bien, pero para hablarlo entre vosotros, ¿eh? A ver si os enteráis. El idioma de España es el español, leche, que os quede claro. Y os voy a decir otra cosa, ¿eh? Hablando de perros. <laughs> Pa' perros, los perros españoles. El perdiguero Burgos, sin ir más lejos. Tengo yo uno que no perdona un conejo. Vamos, como cualquier español. <laughs> ¿Qué te parece, chata? Pues me parece que ya que no hace falta que me invite Pachi, que ya me tiro yo. ¡Qué asco me das! Ay, qué susceptible. ¡Dos cojones! ¡Liao! Va, va, va. La puerta que... No, deixe, jefe, deixe. Xa lle ferro eu. Tómate. ¿Y tú qué pasa, Gallego? Que es que no te tiras. Pero, jefiño, se me lle tiro eu, quen lle vai a usted sacar o canciño a mexaro? Pero qué listo eres, macho. Qué listos sois los gallegos, coño. Así os tenemos en la gloria. Qué jodido gallego, ya te digo. Si é todo moito che me gustan os programas de deportes, eh? Pois se che gustan os deportes, mira pa eses dous, que fan?.